Bueno, boas tardes a todas e a todos. Vamos dar inicio ao pleno ordinario do 23 de xullo do 2026 ás 20 horas. O primer punto é a aprobación da ata de sesión ordinaria do 25 de xuño do 2026. Era unha alegación. Pasamos a votación. Votos a favor. 12 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 5 abstencións, polo que queda aprobado este punto número 1 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2 do orden do día, aprobación da ata de sesión extraordinaria do 27 de xuño do 2026. Unha alegación. Pasamos a votación. Votos a favor. 12 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 5 abstencións, por cal queda aprobado este punto número 2 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, o expediente 1576/2024, resolución das alegacións e aprobación provisional da modificación puntual do pexón vial conexión DP 1107 e DP 1106. Primer turno de intervención, ten a palabra, señor Triñanes. Gracias, señor presidente. Bueno, trae ao Saltiño. Eu recordo cando, durante todo o tempo que estuveron vostedes anunciando que estaban planificando este vial, que non o traían antes porque estaban precisamente falando cos veciños para intentar chegar a un consenso con respecto ao trazado do mesmo. Cando vostedes o trouxeron, eu pensei que sería o consenso que tiñan. Cal é a miña sorpresa que despois dese pleno falo cos veciños e resulta que ese consenso non existe prácticamente por ninguén, ou polo menos dos que falei eu, por ningún dos afectados polo vial. Moitas das alegacións aquí presentadas fan referencia á arbitrariedade un pouco escollida a hora de facer o trazado, porque prácticamente non se aproveita nada da carretera existente. Prácticamente non se aproveita nada, porque realmente queda a carretera e a carretera nova que van a facer vostedes vai a ser unha intersección. Entón non estamos realmente ante un arranxo, unha reforma da estrada que había, que era, basicamente, o que pedíamos nós, era a proposta que facíamos nós. Supuxen en aquel momento que sería o que vostede falou cos veciños, vexo que non foi así, foi simplemente que foi o trazado que vostedes mellor lles conveu, non? Ben, vista de que ese consenso do que vostede me estaba falando e polo cal todo o que foi ese estudio que estaban facendo durante todo este tempo do que era ese proxecto, ese vial, e polo que lle levou tanto tempo, resulta que despois non hubo ese consenso cos veciños. Moitos deles, según me comentaba, se enteraron mismamente naquela convocatoria daquel pleno de cal iba a ser o trazado escollido. Vostede mesmo variou sobre o que se había falado o trazado final. Recórdolle que o dixo por criterios técnicos. Recordo que o dixo por criterios técnicos, pero eu voulle dicir unha cousa. Hai que ponderar moitas veces se os criterios técnicos son os criterios mellores para facer menos mal ou menos dano ao que é o conxunto dos veciños. Eu, sinceramente, quería facer unha intervención un pouquiño máis pormenorizada no meu segundo turno, pero xa lle adianta ahora. Eu non entendo que problema había en usar a maior parte da entrada, porque a min, según me falan os veciños, a maior parte deles, sei que algún non quere dar nada, vale, sempre pasa ese problema, pero a maior parte deles non lles importaba retranquear 1 metro ou 2 e facer unha entrada máis ou menos e unha estrada máis ou menos equivalente, se non en toda a súa extensión, na maioría dela, pois parecida a que hai de Boiro a Banqueiro ou parecida a que hai da Rotonda de Graso ao Monte do Seán, no que pasan 2 coches sin problema, no que hai beirarrúas e no que pasan autobuses e camións. Pero aquí vostedes traen pouco menos que unha autopista, un corredor como o que hai desde o Milladoiro ata a entrada de Santiago, prácticamente, porque son, canto van a expropiar? 18 metros a cada lado, ou en total. Non entendo a que ven unha infraestructura tan grande. Se tuveran o consenso dos veciños, pois nada que decir.
millor, pero vendo que non teño consenso cos veciños, non entendo por que fan tan lesivo un proxecto que simplemente, como decíamos nós, con anchear un par de metros a cada lado, que collan 2 coches holgadamente e facer unha beira rúa que chegaba de sobra, non se fixo e se vai a facer esta obra faraónica, outra máis. Isto recórdame o que é a historia do que ven sendo esta legislatura, non? A Casa da Cultura facía falta arreglala, outra cousa que fixera falta meter aí 4 millóns e pico de euros. Recórdolle que non temos hangar de piragüismo porque caducou a subvención que había da Diputación e a súa resposta é que tiñan un proxecto máis grande do que había. Que sei, o Club de Piragüismo pedía un hangar para poñer as piraguas, non pedía tampouco aquí un edificio, un mausoleo ou un edificio faraónico. E o mesmo pasa con esta estrada. O que pedíamos a maior parte da xente é que era unha estrada pequena, na que 2 coches, sobre todo se pasa un camión ou pasa un autobús, non collen ben. A xente que ten que ir pola beira, que ten que ir pegada á estrada, pois faino con inseguridade e non hai luz. Pois iso é o que había que facer. Non entendo moi ben a que ven plantar aí unha estrada que parece pouco menos que unha autovía. Pois por esas cuestións e sobre todo porque non contestar o tempo que tuveron, un ano desde que se presentou, denegaron todas as alegacións. A única que aceptaron foi prácticamente porque a persoa que lle fixo foi dicirlle: mira, para o que me deixades de leira, levade a toda. Esa foi a única alegación aceptada. Moitas gracias. Gracias, señor Ciñanes. Señor, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Ben, pois, é que no BNG xa nos supuxemos no seu día, cando veu a pleno a modificación do Pexón para a apertura deste vial, e fixámolo por varias razóns, entre as que me gustaría destacar, pois, primeiro, o impacto medioambiental que vai ocasionar a apertura do vial de casi 1 kilómetro e de 14 metros de ancho, das razóns é pois o prexuízo causado ás persoas propietarias, pois son moitos os que van a perder os seus terreos. E non só puxemos a esta modificación do Pexón, senón que tamén presentamos alegacións. As alegacións que veñen hoxe a pleno e que pretenden resolver aquí. Alegacións que, como xa se dixo, foron desestimadas, ao igual que o resto das alegacións presentadas por particulares. E de entre todas as alegacións presentadas, eu non me vou a deter na que presentou o BNG, que, por certo, foi a única organización política que fixo alegacións. Non me vou a deter nas nosas, porque xa recollen, en xeral, todas as razóns polas que estamos en contra da apertura dese vial, pero sí que me gustaría deter, de entre todas, gustaríame destacar unha en concreto, na que a persoa que presenta esa alegación solicita que non lle quiten a leira que ten pegada á casa, xa que é o único terreno que ten para poder plantar e para poder sementar produtos para o autoconsumo. Pois ben, resolven vostedes esta alegación respondendo textualmente: la glorieta proyectada hace inviable excluir las fincas solicitadas. Home, pero vostedes toman a xente por parva, non? Porque, obviamente, a persoa que presentou esa alegación, eso xa o sabía, precisamente presentas para que se busquen outras solucións, para que se busquen outra alternativa a esa glorieta e non lle quiten a súa leira. Pero que eu non entendo que tipo de respostas son estas. Ben, vou continuar. Nós, o BNG, imos seguir votando en contra porque este vial que pretenden facer vostedes non é máis que o vial da hipocresía. Hipocresía con mayúsculas, Falan de desconxestionar o tráfico do centro de Boiro
cando todas as súas políticas durante estes 7 anos que levan gobernando foron precisamente no sentido contrario. Se Boiro está conxestionado é polas políticas deste goberno, precisamente. Priorizan os coches antes que as persoas e convirten Boiro no que xa falamos aquí moitas veces en moitas ocasións, non escalestri. E agora pretenden vendernos a moto con este vial, cando ademais, como dixen antes, pois xa existen alternativas coñecidas por todos e por todos os veciños, como son a carretera do Condisal, pero tamén a carretera do Seán. De feito, hai moitas persoas que xa a están utilizando como alternativa. Outro aspecto negativo deste vial, bueno, é que ten a saída, falamos antes do trazado, ten a saída xusto antes do centro de saúde, así que o que pretenden desconxestionar nun lado, van a conxestionar no outro, é que non ten sentido ningún. E agora, xa para rematar, gustaríame poñer un claro exemplo de que hai alternativas. E o exemplo é o que aconteceu no último día das festas de Boiro. Lembramos todos o mércores das festas de Boiro, último día, coa calle principal cortada durante todo o día, porque viñan non sei cantas orquestas que non cabían na plaza do Concello, había que apuntalar o parking, bueno, todo o día con esa calle cortada. E tamén a calle ancha, por razóns obvias, porque estaban ali instaladas as atraccións, todo o santo día con esas dúas arterias de Boiro cortadas, e a xente saleu e entrou igual de Boiro sin ningún problema. Eso que quere dicir? Pois isto é un claro indicador de que non compensa o vial da hipocresía para os grandes prexuicios que vai a causar. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Segundo, primer turno, ten a palabra, señor Ruiz. Boas tardes, gracias, señor presidente. Este equipo de goberno leva tempo xa traballando sobre a construcción deste vial. Ten anunciado os motivos que fan que se traballe, que é para, evidentemente, descongestionar o centro da vila de todo o tráfico que actualmente ven de Cabo de Cruz e normalmente pasa polo centro da vila para dirigirse á autovía e, sobre todo, vehículos pesados que teñen que facer este percorrido tamén e que intentamos con a construcción deste vial que así non sexa que teña que ser. Modificar o pexón para crear un novo vial, bueno, pois é un trámite administrativo laborioso e por eso levamos tempo xa levando a cabo o mesmo. O 10 de setembro pasado do 25 aprobouse inicialmente esta modificación puntual porque hai que incluir no pexón a construcción deste novo vial e aí se aperturou un período de alegacións de 2 meses para que quen quixera poder presentalas. Tamén se solicitaron os informes preceptivos que eran necesarios para poder levar a cabo tamén a aprobación desta modificación puntual e tamén que non era necesario, nin está en ningunha orden, nin é obrigado, pero entendemos que o queríamos facer desa maneira, douxille traslado a todos os afectados por esta modificación puntual para que tuveran coñecemento por parte do Concello de que se estaba a producir esta modificación e esta inclusión do vial no pexón, no plan xeral e que puderan alegar o que consideraran. Fíxose un análisis técnico por parte do redactor da modificación puntual e tamén pos técnicos municipales das alegacións e a meirande parte delas en esta fase do proceso pois non tiñan cabida, non? Cambio de titular catastral ou cambio de superficies, etcétera, non teñen cabida. E como ben se dixo aquí, bueno, pois enténdese que unha das alegacións, sí, é o momento agora no que se teñen que atender. Como digo, a parte das alegacións presentadas, bueno, solicitáronse tamén os informes que eran necesarios para levar a cabo, para continuar ca tramitación desta modificación puntual. Solicitáronse informes ao Ministerio de Defensa, á Dirección Xeral de Urbanismo, á Delegación do Goberno, á Dirección Xeral de Costas do Mar, á Secretaría Xeral de Telecomunicacións, Infraestructuras Digitais e Seguridade Digital, ao Servicio de Urbanismo, á Dirección Xeral de Defensa do Monte, á Dirección Xeral de Planificación e Ordenación Forestal, á Dirección Xeral de Emerxencias e Interior, ao Instituto de Estudos do Territorio da Consellería de Medio Ambiente, á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, ao Concello da Pobra, ao Concello de Rianxo, a Deputación da Coruña e a Augas de Galicia, todas elas favorables. Todas as que acabo de nomear, todas as solicitudes que se fixeron dos informes son favorables. Este equipo de goberno non se agochou en ningún momento sobre este vial,
Nós fomos claros cando nos presentamos ás eleccións do ano 19 que a pretensión de que queríamos sacar este proxecto adiante e o fixemos a súa vez no 23 porque na primeira legislatura non deu tempo a facer máis que o que se fixo e en esta segunda, moito nos tememos que tampouco vamos a ser capaces de que sexa unha realidade, pero seguimos traballando e repito, non nos agochamos en ningún momento. O que aquí se di de que por parte deste equipo de goberno se comentou que se estaba a negociar cos propietarios o trazado non é verdade. Non é verdade, vale? Sí que se dixo que se iba a atender a cuestións técnicas como ten que ser, evidentemente, como entendemos que ten que ser, e o que se está a plantear sobre as medidas do vial, entendemos que ten que ser un vial de conexión de cara ao futuro e non unha carretera como xa a que temos, porque se xa a temos non facía falta facer un novo. Aí teñase que atopar sin ningún tipo de perigo dous camións, dous vehículos pesados que se dirixan nun suposto a Cabo de Cruz e non se teñen que encontrar coa situación que a veces nos atopamos agora na Avenida de Barraña, por exemplo, que teñen que parar parar o outro, autobuses. Entendemos que atende a cuestións técnicas e a normativa de circulación, as dimensións e as características deste vial de conexión que, como digo, entendemos que vai dar servicio á cidadanía e, sobre todo, á zona industrial do Castro e a toda a veciñanza do Castro. Ojalá sexa unha realidade o máis axiña posible porque estamos a traballar para que así sea. Polo tanto, o que traemos é estimar unha das alegacións presentada por Pedro Manuel Alcalde Torres e Josefa Torres, desestimar o resto da alegación seguindo para tal fin os criterios e informes técnicos emitidos ben pola redactora do plan da modificación puntual e máis polo técnico municipal en informes emitidos e tamén polo secretario occidental da Corporación o 14 de setembro 26. Segundo, aprobar de xeito provisional a modificación puntual do pexón de vía de conexión entre as DPs 1107 e 1106 na versión presentada no Concello pola consultora en data de 18 de 6 de 2006 e terceiro, que se dé traslado á Xerencia Territorial do Catastro dos documentos de propiedade de algunha das parcelas afectadas pola modificación do pexón en trámite para a actualización de titularidades da base catastral. Moitas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. Ten a palabra. Neste caso, un pouco falacia do falso dilema. É dicir, se algo non é roxo, ten que ser azul. Non, pode ser de varias formas. E este é o que pasa co trazado, que é basicamente o punto de conflito. Eu non lle nego que esa estrada tiña que ser mellorada, tiña que ser ampliada, había que poñerlle puntos de luz, levámoslo pedindo desde hai tempo, e había que poñerlle un sitio por onde poderan pasar os peatóns con seguridade, porque os que pasamos por ali frecuentemente sabemos o que é ter que botarse a cuneta. Non vai por aí a miña cuestión, vai simplemente que vostedes non van a arranxar, nin van a actualizar, nin van a mellorar a estrada. E vamos a ter outra estrada distinta para ir ao mesmo sitio. Sobre o trazado final do que se falaba antes, sigo sin entender por que non se intentou enlazar co cruce do Saltiño a rotonda, e realmente aí tería un pouco de sentido poñer unha rotonda no cruce do Saltiño, porque así daba salida tamén para todo o que era a zona de Graso e Triñáns, sobre todo tendo en conta que hai ali unha propiedade que está en venta e que se podía falar perfectamente co propietario pois para chegar a un acordo con el. Non é a primeira vez que se fai en este Concello. Recordo sen ir máis lonxe, por exemplo, da curva de Goiáns, que tamén había unha propiedade aí e se falou co propietario, pero non foi o fácil. Ou non sei por que non se fixo. Non sei por que non se fixo. De eso saberán vostedes. E repito, unha rotonda no que é o cruce ten moito máis sentido. Ora temos unha rotonda e despois un cruce, pouco redundante. Por iso digo, cando decía vostede criterios técnicos, dicía, pois non entendo moi ben esos criterios técnicos. Non son experto en carreteras, xa lle falarei despois de outros criterios técnicos nos que a mellor teño maior coñecemento, que vostedes usan para outras cousas, pero como sigan os mesmos criterios técnicos, pois xa máis ou menos me imagino por onde van as cousas.
Sigo tamén sin entender por que é necesario coller un vial de semellante ancho, porque aínda supoñendo que di vostede que haxa que facelo suficientemente ancho para que dous vehículos pesados se poidan encontrar sin ter que frenar, non entendo a necesidade de que haxa dúas beirarrúas de casi 2 metros. Cando, por exemplo, a estrada Banqueiro, que é moitísimo máis transitada, ten unha sola, as que se fixeron ata Cespón están por un lado e non pasa nada. Non entendo moi ben porque aquí se fan dúas beirarrúas facéndolle todavía máis prexuízo aos veciños. Repito, eu non vou, de feito, non vou non comparto o criterio da compañeira de que non fai falta ese vial, sí que fai falta os que pasamos por ali. De feito, a propia argumentación, e non é por botarlle unha man a vostede, de que cando foi das festas de Boiro, pois buscaron alternativas, unha desas era ese vial, porque eu iba por ali e se armaban bastantes... Pois entón xa existe, melloremos o que hai. Efectivamente, pero era o que se lle pedía, mellorar o que hai. Entón, é o que decía eu, e a maior parte dos veciños que falei eu non tiñan problema en retranquear 2 metros a cada da súa propiedade. Daba de sobra para un vial como a estrada da Banqueiro, polo que pasan camións pajealsa todos os días, e daba de sobra para un vial como que hai desde a rotonda de Graso ata o Monte do Seán, polo cal pasan autobuses e camións todos os días. Non entendo a que motivo ven facer aquí casi unha autovía como están facendo vostedes. Entón, pola dimensión que se propón, que me parece exagerada, e que ademais eso xenera un prexuízo, e sobre todo, como decía eu antes, tamén sinalou a compañeira, a forma de contestar as alegacións, que eu entendo que un goberno, está ben, xa digo, eu xa supoño que vostedes teñen maioría absoluta e lle pasan un rodillo á oposición, pero non lle pasen aos veciños, non lle pasen aos veciños. Non lle pasen aos veciños. Teñan un pouquiño máis de sensibilidade e se teñen vostedes casi máis dunha dúcia de alegacións, tamén un pouco de humildade para decir, vamos a intentar mellorar o que hai, vamos a falar ca xente. E aínda por riba me presume de que vostede non falou ca xente. Eu fui falar con vostede e acórdase que vostede me decía, é que fun ali a falar ca xente e claro, ninguén se pon de acordo. Fun ao seu despacho. Creo que, se non o recorda, recordo eu. E me decía vostede eso. Foi a principio de legislatura. Entón, que quere que lle diga? Isto se podía haber feito dunha forma totalmente distinta e menos lesiva. Visto as formas, pois, sentindo moito, vou a ter que cambiar o meu voto en contra a esta proposta que fan vostedes. Muchas gracias, señor Tiñanes. Segundo turno de intervención, señora Suárez. Gracias, señor presidente. Ben, gustaríame aclarar, porque non quero que ninguén malinterprete nin manipule as miñas palabras. Precisamente, se puxen o exemplo das festas de Boiro, é para señalar que hai un vial existente en mandatos anteriores xa veu a pleno en varias ocasións unha moción solicitando a mellora do vial existente, que é a carretera de Berres, e esta organización votou a favor sempre de que se mellorara ese vial. Do que non estamos a favor é deste despropósito que nos está presentando o Goberno. Por certo, tampouco é por botarlles un capote, pero alégrome do bandazo que dou o compañeiro, porque así, cantos máis estemos en contrariante, máis forza fastemos e máis cousas podemos conseguir. Digo, porque di que non coñecía o trazado, pero cando veu en setiembre a primeira vez a pleno, xa mandaron o proxecto e o trazado xa estaba claro por onde iba. Bueno, despois da retaíla que nos dou o señor tenente alcalde de informes, tamén lle quero dicir que, os informes están moi ben, pero a política non vai de informes, precisamente. A política vai de priorizar, a política vai de valorar beneficios, vai de valorar prexuicios e necesidades de toda a veciñanza. De eso vai a política. E tamén do respeto polo medio ambiente. A política non vai de informes. Nada máis. Gracias. Muchas gracias, señor Suárez. Señor García Díaz, tiene la palabra, segundo turno de intervención. Muchas gracias. Bueno, después de escuchar a los compañeros de corporación y al portavoz del Gobierno, que nos habla de cuestiones técnicas en el asunto del trazado. Mire, el trazado es una decisión política. De esa transparencia que usted nos dice que nos habían escondido, yo recuerdo una foto cuando presentaban ustedes un cartelón
creo que recordar que estaba alguien de la Diputación. No quiero nombrar a nadie porque creo que estaba y no me acuerdo exactamente la persona que estaba. Creo que les acompañaba alguien de la Diputación, que iba incluso a subvencionar parte o la totalidad. Pero yo recuerdo aquella foto y creo que tenía 3 rayas, 3 trazados posibles. Entonces, el trazado actual es una decisión política, no es una cuestión técnica. ¿Va a solucionar el problema? Creo que no. Creo que existen alternativas mejores y si no se han tenido en cuenta, quien debe dar las explicaciones es el equipo de gobierno, no la oposición, ¿no? Habla de futuro. Mucho me temo que ese vial no va a generar esa movilidad, esa descongestión del tráfico en el centro del pueblo, sino posiblemente lo agrave. Lo único que hará es trasladar gran parte de esa congestión a otros puntos. Los bandazos en el tema de la construcción del escalestri que están haciendo ustedes desde que gobiernan, pues lo vemos a diario. Nunca tantos problemas hubo para circular por Boiro, nunca tantos problemas de retenciones hubo en Boiro, y cada día se agravan más. Y esto lo volverá a hacer. A nosotros nos preocupa sobre todo el consenso con los vecinos. Está claro que cualquier trazado alternativo al actual iba a generar descontento entre los vecinos. Pero bueno, yo no conozco, por la experiencia me da, que por la mejoría de todos, porque al fin y al cabo un vial, aunque a uno pierda parte de su finca en un momento determinado, puede salir beneficiado. No entiendo que ese consenso no se haya buscado. Y que no se haya buscado viene en la cantidad de alegaciones que hubo y la que supongo que habrá a partir de ahora cuando se inicie el expediente de expropiación, etcétera, etcétera. Digo que hay mejores alternativas porque, como usted conoce, hay una bolsa importante de terreno en esa zona que es propiedad del concello. Y a lo mejor sería importante buscar, ya que quieren hacer un nuevo trazado, que se haga en que pase la mayor parte por esa bolsa de terreno, ¿no? También se ha hablado por parte de los compañeros de la corporación de mejorar el vial actual. Yo recuerdo que a nosotros lo único que se nos pedía sobre ese vial era que se ampliara ese vial. Evidentemente tenía puntos determinados que hacían inviable lo que reclamaban, ¿no? Porque se reclamaban 2 carriles, se reclamaban tal, pero bueno, muchos de los que lo reclamaban eran aquellos que no retiraron ni tan siquiera 50 centímetros sus muros del trazado actual, ¿no? Entonces, pues bueno, hacía muy complicado aquella solución. Si bien es cierto que gran parte de ese trazado se podía aprovechar y perjudicar lo menos posible a aquellos propietarios que se ven afectados ahora. Parece que la única alternativa que se busca con este trazado, y por lo que dan a entender ustedes, es hacer un trazado lo más recto posible. Hombre, a veces, para perjudicar lo menos a los vecinos y para que haya los menos perjuicios, una curva de vez en cuando, incluso ya que ustedes están preocupados con el tráfico del concello, pues ayuda a minorar las velocidades, ¿no?, que una gran recta. Desde el Partido Popular, como decimos, tenemos un trazado alternativo a este vial y nuestra decisión es, si en un primer momento fue la abstención, en este momento, y visto la falta de consenso, vistas las alegaciones de los vecinos, nos tendremos que oponer al mismo. Muchas gracias. Gracias, señor García Díaz. En un turno de intervención, señor Ruiz, tiene la palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, pues vai a ser un pleno para o recordo. Vai a ser un pleno para o recordo. Sempre se dixo por parte deste equipo de goberno, sí, porque as manifestacións que acaba de facer a oposición aquí, bueno, son para guardalas e telas aí ben conservadas. Hai 3
propúxose a exposición pública durante 2 meses a modificación puntual do trazado. Hai 3 persoas que manifestaronse en contra da ejecución. 3 persoas. 3. Non hai 300 nin 3.000. 3. E aquí os representantes públicos manifestan que están totalmente en contra da ejecución deste proxecto. Hai 3 alegacións. 3. Sempre se manifestou por parte do equipo de goberno, sempre, que se iban a atender a cuestións técnicas. E unha das razóns que xustifican esta cuestión técnica é que a idea deste equipo de goberno era levar o cruce a donde acaba de decir o compañero de Boiro Novo que tiña que ir. Esa era a primeira das propostas que nos fixemos aos técnicos. Pero hai que ter en conta que este vial vai a conexionar 2 vías da Diputación e hai que cumplir, porque sí, vontade política, sí, pero a vontade política ten que estar auspiciada por informes técnicos, que nos, aquí os políticos non poden facer o que queran, non puderon nunca, e siguen sin poder facelo. Aquí non se pode poñer unha rotonda onde o voceiro do Partido Popular queira poñela, ou a voceiro do BNG. No, aquí hai que atender as cuestións técnicas, e vamos a facer un cruzamento entre 2 vías da Diputación, e hai que atender ás cuestións que se manifesten por parte dos técnicos sobre este cruzamento. E nós habíamos manifestado ao principio que queríamos levar a rotonda do Saltiño a ese cruce, porque entendíamos que eso beneficiaba a xestión que se ten que facer dese cruce, e non foi posible. Polo radio de xiro, polos vehículos pesados, etc., etc. Non foi posible facelo. Entonces, repito, eu sigo sin recordar aquela conversa onde eu lle dixen que estaba tratando cos veciños os trazados, Home, nunca ningún trazado de ningún vial, eu creo que nunca se levou a cabo unha negociación con todos os veciños, porque entendo que cada veciño entenderá que le quererá levar o trazado por onde máis interese a él. Home, seamos un pouco serios, non? Haberá que atender a cuestións técnicas que favorezcan a maioría dos veciños, e por eso había 3 opcións cando se levou a facer aquela fotografía que anunciaba a posta en marcha desta modificación puntual, e por eso ao final temos un trazado definitivo, que é o que está con informes favorables de todos e cada un dos organismos que antes indiquei aquí. Un vial que, por certo, é tan ancho porque leva un carril bici. De eso non dixeron nada. Claro. De eso, a xente que vive o carril bici, claro, aí eso de que quitar o carril bici, eso non dixo ninguén. Claro. Sobre o arranxo do vial de Berres, que entendemos tamén que é necesario, vai no punto 4 deste pleno, o arranxo do vial de Berres, o asfaltado, pavimentación dese vial. Bueno, veremos a ver que se justifica ali cando cheguemos a ese punto. Que se presentaran 3 alegacións, somente 3, en contra da execución. Eu creo que é un respaldo máis que suficiente por parte da veciñanza deste Concello a execución deste vial, co cual eu xa sei que é unha tramitación administrativa laboriosa e fan falta moitos organismos para que isto vaya para adiante, e despois haberá que buscar o financiamento e haberá que poñer en marcha as obras. Bueno, nós, repito, vamos a seguir traballando, e se non dá tempo en esta legislatura, bueno, pues presentarémonos a próxima co traballo feito ata o de agora, e con un trazado xa definitivo, porque hasta ahora non o tiñamos e agora xa o temos, e anunciando que vamos a seguir intentando que haya un vial de conexión que saque toda a cantidad de vehículos que actualmente pasa pola avenida de Barraña, que veñen de Cabo de Cruz e teñen que pasar pola avenida de Barraña, a maior parte deles, e que beneficie aos veciños. Como xa se fixo, por certo, é que estaba escoitando, estábaseme acordando o vial que temos agora para ir a Banqueiro, que non se mellorou da Boliña, fixose un alternativo. E ao pasar por Brión non se mellorou de Brión, fixose un polo medio das fincas, ancho suficiente como para que non dera problemas. Logo alá en Exipto xa non quedaba máis remedio, pero ata onde se pudo fixose un vial novo, e foi por riba da finca de moitos propietarios, e hoxe en día é un vial que utilizamos todo o mundo.
e están beneficiados os que imos a Banqueiro utilizando ese vial, e están beneficiados a xente da Boleña e está beneficiada a xente de Brión. Porque hai que pensar no futuro e non enganar 4 votos que é o que están pensando vostedes. Moitas gracias, señor Ruiz. Pasamos un poquinho máis de respeto, por favor. Pasamos á votación deste punto número 3 do orden do día. Votos a favor? 9 votos a favor, votos en contra? 8 votos en contra, por lo cal queda aprobado este punto número 3 do orden do día. Moitas grazas. Pasamos ao punto número 4 do orden do día, e o expediente 2744/2026, modificación de créditos. Primer turno, ten a palabra, señor Tiñanes. Sí, a ver, brevemente, porque como ademais ven o tema da pavimentación do vial municipal de Berres ata o Saltiño. Bueno, para empezar, isto trouxose ás comisións informativas de forma urxente, é dicir, a oposición enterouse de toda esta tramitación o luns pola tarde, porque pola mañán o único que daron foi unha relación das obras que iban a facer. E, bueno, pues, cando chegamos á casa pudemos acceder ao expediente. 3 días para acceder ao expediente, precisamente non son moi longos. Dasa casualidade de que, ademais, o primeiro deles, pavimentación do vial municipal de Berres a Saltiño, que é ese que falaban vostedes, non se vai anchar absolutamente nada. Simplemente se vai botar un riago e asfalto. O peor de todo é que vostedes, porque xa postos a decir cousas e a sacarlles cousas que vostedes deberían de incluir nos expedientes e non as inclúen, vostedes teñen un requerimento de Augas de Galicia para na parte do rego do Saltiño mellorar a canalización e aumentar as tubaxes. Eu cando vin o expediente dixen, bueno, déxame mirar este que por lo menos sei como está. Resulta que non ven absolutamente nada. O peor de todo é que o 17 de xullo mandan a Aguas de Galicia o permiso para poder facer a obra. Reviso o expediente que nos mandou. 17 do 7. Mándase a Aguas de Galicia o permiso para facer a obra e vamos a traerla aquí aprobada sin ter o permiso. Augas de Galicia, a vostede, e teno que saber, o 23 de abril, que non ven no expediente, pero digo eu, e vostede sábeo, mandoulle un requerimento para carregar a eso, verdade? Con fecha de recepción do Concello de Boiro do 27 de abril, verdade? Por que motivo se vai a asfaltar este vial e non se vai a atender o requerimento que fai Augas de Galicia sobre a entubaxe esa? Mire, porque xa non é que sea unha cuestión a maiores. Isto é como o que teñen que aguantar os veciños ano tras ano cada vez que chove ali. Isto. Vostede sabe, porque ten toda esta documentación. E vai vostede traer aquí un expediente que non resolve o que ten que resolver, nin resolve as súas alegacións. Voulle ler textualmente o que lle di Aguas de Galicia. Debes, en todo caso, presentar unha solicitude de obras mediante escrito dirixido a este organismo no que se mencionen expresamente que legalización do presente expediente, debendo chegar unha memoria explicativa das obras que van ser realizadas. No caso de non verificarse o cumprimento do requerimento, procederase a apertura do procedimento sancionador para punir a eventual comisión de falta ou faltas que se tiveran cometido. Xa lle digo eu que a Aguas de Galicia está tramitando o expediente sancionador. E vostede aquí trae unha obra que non arranxa o que se lle exixe, non solicita, non é un veciño, o que lle exixe Aguas de Galicia. Isto son as chapuzas do goberno e as presas por facer piches electorais. Porque senón, faríano ben. Exactamente igual co anterior. E digo yo, e comento yo, porque volvo á miña explicación inicial. A que se debe a urxencia de traer agora mesmo o que non fixaron en todo o ano? En toda a legislatura, perdón. A que se debe agora esa urxencia? A que se debe agora que a oposición teñamos 3 días para ver os expedientes e ter que posicionarnos sobre isto? En fin, traen vostedes aquí pavimentación vial municipal depósito de Espiñeira. Se cadra era mellor que o que fixeran fora ampliar os depósitos, que co problema de agua que temos en Boiro, ou polo menos poñer un depósito na zona de Triñáns, que están sin agua cada 2 por 3.
En fin, pero claro, los piches lucen más a hora das eleccións, porque todo isto sabemos que se inicia ahora o expediente e se executará e se empezará cando se teña que executar. Non se preocupe que o tempo darame a razón. Aínda así, non lle nego que hai proxectos cos que estamos de acordo, como pode ser, por exemplo, o tema da fonte de lavadoiro de Cabo de Cruz, que foi unha moción de Boiro Novo, si o recorda. E, bueno, o tema do mirador de Vista Alegre, o tema da senda de inverno, renovación de servicios do Sino, estamos totalmente de acordo con iso, por lo tanto non vamos a votar en contra. Pero non lle podo dar o voto a favor, porque facer actuacións simplemente de forma estética, cando se requiren obras de maior peso en un lugar e que o único que queren facer é electoralismo, home, non, permítame que non. E aínda por ría metérnoslo de urxencia a última hora e pola porta de atrás. Home, non. Entón, en contra, xa lle digo, non vou votar porque, bueno, hai obras que sí que son necesarias, pero outras obras, simplemente este lavado de cara que se queren facer antes das eleccións, pois, como comprenderá, non vamos a ser cómplices del. E xa antes de rematar, por facer un inciso anterior, si eu vi o trazado, pero tamén o que lle dixen foi que o que se me dixo era que se estaba buscando o consenso dos veciños. Aquí o señor Luís, en xuntanza con el, impórtame ben pouco que o negue, dixome, teño un problema que os veciños hai moitos que non queren que pase por ali a estrada, a ver se conseguimos poñer de acordo a cantos máis mellor. Eso dixome vostede no seu despacho, haberá 3 ou 4 anos. E se o nega, pois pareceme estupendo, pero xa yo recordo as veces que faga falta. Moitas veces. Moitas gracias, señor Tiñanes. Primer turno de intervención, señor Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, en canto ao que di o compañeiro do requerimento de augas de Galicia, pois xa estaba incluído ese aspecto en algunhas alegacións. Non sei se as estudiaron polo miúdo, pero ese tema xa estaba incluído. Están aí para ver. Ben, en canto ao punto do orden do día, modificación de crédito, pois nós xa o dixamos fai 2 plenos. No BNG non concordamos con estas formas de facer do goberno, pola porta de atrás, cunha falta total de transparencia para os grupos da oposición. Entendemos que as obras e os proxectos deben de quedar recollidos no orzamento como documento que reflicte precisamente os ingresos e a previsión do gasto. E non como fai este goberno, tirando de improvisación e con cargo ao remanente. Xa é a cuarta modificación de crédito que fan en 2 meses, a cuarta, casualmente, móvense a un ano das eleccións, porque isto único que responde é a súa estrategia de campaña. Pretenden esta modificación de crédito para pavimentacións varias e para obras que son necesarias. Sí, pero son necesarias desde fai tempo, Pero claro, a vostedes córrelle presa agora para que dé a tempo antes das eleccións. Incluso, como xa se dixo aquí, tiveron a caradura de metela por urxencia nas comisións informativas deste luns, do luns pasado. E, bueno, se temos en conta tamén os informes de intervención, esta modificación de crédito afecta ao obxectivo de estabilidade orzamentaria e, ademais, a señora interventora informa desfavorablemente esta modificación con cargo ao remanente, tendo en conta o incumplimento do período medio de pago a proveedores e outros requisitos. Por lo tanto, máis motivos aínda para votar en contra desta modificación de crédito. Ademais de que, bueno, xa o dixen, que no BNG non imos a ser cómplices, xa o dixamos en outras modificacións de crédito que viñeron a pleno anteriormente, non imos a ser cómplices das estrategias electoralistas deste goberno, porque non responde máis que a eso. E, bueno, quixo facer o señor teniente de alcalde, cando presentou este punto, quixo facer demagoxia co vial do Condisal, de que iba, bueno, cando estaba rematando a intervención do punto anterior. Dixo, vai haber na modificación de crédito ao arranxo. Oiga, o arranxo ven unha pavimentación, que eu sepa, non é máis que eso, botar un piche e empichar, pois, porque se empicha unha carretera non van a pasar mellor os camións, penso que o sabe todo o mundo. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Segundo, ten a palabra o señor Ruiz, primer turno. Gracias, señor presidente. Bueno, traemos unha modificación de crédito para dotar de crédito tirando do remanente e levar a cabo a execución dunhas obras que se os veciños son quen de ollar
plenos pasados verán que hai grupos da oposición que estaban a reclamar algunha destas. Hoxe, como traemos aquí o financiamento para leválas a cabo, hoxe resulta que estamos facendo electoralismo. En uns plenos se nos acusa de que non facemos nada, de que temos berres desfeito, e agora que traemos berres se nos acusa de que facemos electoralismo e solamente llevamos a dar un pouco de chapapote por arriba. Bueno, non só o noso. E o noso é tirar de remanente, que, por certo, na liquidación do ano pasado arrochou unhas cifras de aforro de máis de 3.600.000, pois tiramos de remanente, levamos a cabo, financiamos ou traemos para a súa aprobación a financiación de unha serie de obras que consideramos necesarias. Algunha delas atendendo, como digo, aos requerimentos dos membros da oposición que acaban de decir agora que estamos a facer electoralismo. Vou a enumerar as obras que se pretenden financiar. É a pavimentación do vial municipal de Berres ata o Saltiño, a pavimentación de varias rúas en Boiro, como son ao redor do centro médico, unha parte final do Camiño Real, a Rúa Breiro, un tramo da Rúa Currillo, a rotonda da Praza Mancomunidade e un tramo da Salvador Allende. A pavimentación do vial municipal dos depósitos de auga á carretera de Espiñeira, un miradoiro en Vista Alegre para corresponder ca comunidade de Montes de Brión polo uso que fixo o Concello dos campos de fútbol de Vista Alegre, a renovación de servicios no Monte do Sino, que implica a sustitución do saneamento e do abastecimiento nun lugar onde están a ter problemas con el, a mellora de servicios e construcción dunha senda en Bermo para dotar de saneamento unhas vivendas que actualmente non teñen, a recuperación do envellecemento de elementos etnográficos, como é a fonte do lavadoiro de Cabo de Cruz, da que xa se comentou aquí tamén, por un total de 46.804,97 en total, a utilización de máis de 800.000 euros para a execución destas obras que consideramos necesarias e que atenden a petición non só dos grupos da oposición, como digo, está aí os plenos anteriores para ollar e ver a súa reclamación, sino tamén a necesidade dos veciños, que é o que nos ten que mover á hora de poñer en marcha os recursos públicos para a mellora destes viales. Muchas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. Ten a palabra, señor Tiñanes. Di o refraneiro popular galego: a noite María colla pedra e fía, que basicamente é o que lle pasa a vostedes cando se achegan as eleccións e cando intentan maquillar un pouco isto. Mire, é certo que grupos da oposición pedíamos cousas das que se traen aquí, pero tamén é certo que pedíamos a mellor outra cousa. Por exemplo, o tema da pavimentación do vial municipal de Berres ata o Saltiño, o que se pedía era precisamente eso, que se anchease, que se puxasen luminarias e que se puxase unha acera. Eso único que vai a ser igual de perigoso, igual de mal iluminado e igual de pouco accesible para os peatóns que pasen por ali, para a xente que vai por ali a andar. É exactamente igual de problemático para cando se atope un coche, un camión ou dos camións para poder pasar. Exactamente igual. Non, digo, porque como vostedes, non, que pedían vostedes, non, nós pedíamos unha cousa ben feita. Repito, hai aquí cuestións que levan encima da mesa desde o principio da legislatura, incluso desde outras legislaturas. Home, que o traian agora e que aínda por riba me diga de forma trampulleira, non, é que como temos remanente de outros anos, vámoslo facer agora. É dicir, non o gastaron antes porque non lle deu a real gana, porque luce moito máis facer o último ano das eleccións. Hombre, mire que non nos chupamos o dedo, Por que hai 3 millóns de euros que se deixaron de executar de outros orzamentos, podendo metelos aquí con anterioridade? Ou logo non facían falta todas estas cousas antes? A única que lle podo pasar é o tema da fonte do lavadoiro de Cabo de Cruz, porque deu de ser as últimas cousas que pedín, pero o resto non hai tempo que o pedín. A primeira cousa que pedín cando cheguei aquí foi precisamente o tema da rúa entre Nino Piere e a calle Ancha. Pasaron non sei cantos plans de obras e non sei cantos orzamentos. Traen en este. Mire, eu non lle nego que as obras son necesarias, xa lle digo, por eso non vou votar en contra. Pero entre que son simplemente maquillaxe
o do vial de Berres ata Saltiño, incluso unha chapuza que non cumple cos requisitos que lle vai a poder, que lle manda Aguas de Galicia, e co resto está claro que por tempo e forma pues, son, eso, propaganda electoral que vai a ser no seu momento, porque seguro que se vai a sacar a foto e seguro que nos vai a poñer un cartel ben grande, como puxo por aí adiante. Entón, como comprenderá, non estou en contra das obras, estou en contra da execución de algunhas, da falta de concreción de algunhas e, sobre todo, da maquillaxe e da simple estética que supoñen para vostedes agora que se achegan as eleccións. Por lo tanto, pois, miren, é a súa forma de facer as cousas. Repito, enorgullecerse de non gastar, de deixar de executar 3 millóns nos orzamentos deste ano para metelo todo antes das eleccións, o que quere que lle diga, o máis ben é para estar calado, non para sacar peito. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Tinianes. Segundo turno, señora Suárez, ten a palabra. Grazas. Ben, moi breve. Eu quero recordar que aquí hoxe non se están aprobando obras, apróbase modificación de crédito. Que quere dicir? Estás aprobando sacar cartos do remanente para poder gastar. Que eles dignos que van a ser nestas obras, neste pavimento? Pois igual sí, pero unha vez que teñan os cartos disponibles, igual pavimentan no que están dicindo agora ou pavimentan no outro lado, porque visto, calquera se fía. Nós o que queremos é que as obras que son necesarias vayan polo procedimento que teñen que ir vía orzamento e con transparencia, e non así pola porta de atrás, como dixen antes. Nada máis, gracias. Muchas gracias, señor Suárez. Señor García Díaz, tenga el turno, segundo turno. Sí, muchas gracias. Bueno, señor Ruiz, mire, después de mi intervención dijo que no se podían colocar rotondas donde quería el PP. Nosotros no hemos pedido ninguna rotonda, los de la rotonda son ustedes, y en eso son unos campeones. Eso lo tenemos claro. Como dijeron los compañeros de corporación, efectivamente, se nos anuncia esta modificación de crédito por vía de urgencia el mismo día de las comisiones y se nos entrega una documentación que después pudimos acceder a los proyectos en teoría programados. Antes que nos repartieran los papeles y el señor portavoz del Partido Socialista nos anuncia que hay una moción de urgencia por una modificación de crédito para hacer unas obras, yo creí que por primera vez en 8 años se iban a hacer ustedes eco de las demandas vecinales y que iban a dotar una partida importante que no solucionaría el problema, pero podría en un pleno y no en el último año, sino en años anteriores. Entre otras cosas, pedíamos que se duplicara la capacidad de los depósitos en Espilleira. Nosotros entendemos que no hacer caso a las verdaderas demandas vecinales se deben al plan que venimos denunciando de privatización del servicio de aguas, porque cuando no haya dinero en el concello ni partidas para dedicar a esa necesidad perentoria, se dirá que nos vemos en la necesidad y obliga de privatizar el servicio de aguas, lógicamente con el consiguiente aumento del recibo a todos los vecinos. Nos habla de ahorro. La verdad que los eufemismos son muy buenos, ¿no? Es decir, claro, yo ahorro porque he sido un mal gestor en los últimos años y mi ejecución del capítulo 6, que es de donde normalmente genero, no voy a decir el 100%, pero el 80% del remanente. Soy un mal gestor durante todo el año y las ejecuciones son mínimas, por no decir irrisorias. Si estuviese gobernando el Partido Popular y hiciésemos esa gestión tan deficiente del capítulo 6, que es el de obras, bueno, yo creo que los gritos se escucharían más allá de la Serra da Loba. Pues es eso, no es un ahorro, es una mala gestión. Eso es igual, aunque la gestión sea deficiente, en el tema de la gestión de obras, los sueldos se cobran íntegros a final de año. Mire, a pesar de no tener la sensibilidad suficiente en buscarle una solución a los problemas que en distintos puntos del concello se están teniendo con el tema de la traída de aguas, para que no diga, esto es histórico, que se recorde este pleno, pues
ya era nuestra idea, le íbamos a votar igual a favor de las obras. Todas las obras son necesarias y por eso vamos a votar a favor. Lamentamos y reitero que en esta urgencia para aprobar esta modificación de crédito para obras no se haya tenido en cuenta la demanda de los vecinos, que es esas necesarias y urgentes inversiones en la red de agua municipal, pero bueno, como dice usted, no se ocultan. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García Díaz. Segundo turno de intervención, señor Ruiz. Sí, por comentar, agradezo yo ao Partido Popular o voto favorable. Por comentar algunha das cuestións que se planteou aquí, falaban vostedes da urxencia. Bueno, a urxencia, para que sea de coñecemento de todos os veciños, haberá alguén que xa o sepa, haberá xente que non, e por iso quero comentar. A urxencia é que tuvemos unhas comisións informativas, hoxe xoves, non? Tuvemos unhas comisións informativas o pasado luns. Aí, a esas comisións, levamos a documentación deste punto do que estamos a falar hoxe en día, neste momento. E non só eso, sino que, como saben os concelleiros, é unha aprobación inicial de unha modificación de crédito, co cual lles espera por diante 15 días de período de exposición pública e de alegacións para que podan indicar o que consideren oportuno. Urxente, home, urxente non foi. Non foi porque podíamos, a normativa así o permite, poderíamolo, se non nos dera tempo de telo preparado antes, poderíamolo traer de urxencia ao pleno e aprobarlo no pleno, e así terían vostedes razóns para queixarse, como se están a queixar, para que lle demos documentación o luns, o luns lle damos a documentación, o luns. Bien. Maquillaxe é simple estética, ou mal xestor. En este momento, recién rematadas as beirarrúas na Avenida de Constitución, ca glorieta que ali se fixo. En San Mauro estamos co Rueiros e en Runs, estamos ca Casa do Mar en Cabo de Cruz, estamos ca Casa da Cultura, da Cachada, estamos no Parque de Cima de Vila, estamos no Parque de Comoxo, estábamos na pavimentación do Esteiro que se acaba de rematar, estamos na pavimentación en Xián, estamos en Bealo tamén con pavimentación, estamos no campo de fútbol da Mina, seguro que se me quedan cousas no tinteiro, eso agora. E traemos as cousas para mañán, que son as que traemos aquí, como xa os trouxemos no pleno anterior, que tamén trouxemos obras no pleno anterior, para mañán, porque o traballo continúa. Bueno, maquillaxe é simple estética, entón estas que acabo de enumerar, que eranlo? Pasa que hai que ir paso a paso, e atendendo as necesidades que se vayan producindo en cada momento. E por último, me falan da auga dentro do Partido Popular. E outro día parece ser que estuveron en Brazos aí facendo un vídeo en Brazos que é, decía vostede, histórico. Pois sí que é histórico, sí, as bombas que ali había son as que había posto Velo, e sí que eran históricas, sí, eran históricas, cambiámolas nós. E agora vamos a cambiar o tubaxe tamén, aquelo era histórico tamén os cachos de madeira que había no depósito de agua de Espiñeira para que a agua non escapara das tuberías. Vostede teno que saber, porque era o concelleiro de área, e teno que saber, están aí as fotografías tamén, cambiamos nós aquelas bombas e máis aquelas tubaxes. Nada máis chegar, debíanselle 300.000 euros a Aguas de Galicia, que tuvemos que pagar nós. E me falan da auga e da xestión da auga, que hai que ter un depósito. Claro, eu estuve buscando o proxecto que deixou aquí sin facer o Partido Popular de dotación de un novo depósito e resulta que non atopei porque non existe, claro, agora claro, vemos a palla no ollo alleo, evidentemente que vemos a palla no ollo alleo, evidentemente. Agora, se a pretensión do Partido Popular é adiantarse xa para privatizar a auga, desde logo, mentras nós estemos aquí, non se vai a privatizar nada. Se están creando vostedes o relato para chegar mañán, non nos quedou máis remedio, non. Xa casi o teñen que facer porque, repito, 300.000 euros e debían Aguas de Galicia cando nos chegamos aquí, de agua consumida, e as bombas de Brazos eran, bueno, ibas a decir as de Franco non, eran as de Velo. Casi, están aí as fotografías. Bueno, que me falen de ciclo da auga, nós esperamos rematar esta legislatura e poderlle enumerar aos veciños as melloras acometidas no servicio de abastecemento de auga, unha por unha, e que vexan e valoren os veciños o traballo que levamos feito en canto ao abastecemento.
seguimos a traballar para que se produzcan os menos cortes posibles. Onte, ni máis ni menos, prodúcese a última hora da tarde nos puntos altos, como é costume cando falta auga nos depósitos. Parece ser que houve unha avería en Padrón e non suministraron auga a ningún concello da parte norte da Ría de Arousa. Onte xa se solucionou a última hora da noite, a partir das 10 empezou a entrar auga e hoxe temos os niveles de depósito normalizados, co cual hoxe non vai haber problema. Hai problema cando eses depósitos baixan. Bueno, e onte, evidentemente no verán temos que tirar o abastecemento que nos presta Aguas de Galicia e onte non o pudo prestar e é o que pasou. Vamos a seguir traballando en corregir todo o que este nas nosas mans para que os cortes sean os mínimos e iso se produzcan os mínimos inconvenientes posibles á veciñanza. E repito, cando acabe esta legislatura daremos conta de todo o que levamos feito con pelos, señales e fotografías, que algunha é lamentable, e fotografías de todo o que hemos traballado no sistema de abastecemento de auga. Moitas gracias, señor Ruiz. Vamos a pasar á votación deste punto número 4 do orden do día. Votos a favor? 15. No, quedou 14 votos en contra, 3 votos en contra, a 2, vale, e abstención, agora sí. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 5 do orden do día, e o expediente 7802/2019, resolución de reclamación da Comunidade de Montes Veciñais de Monte Común de Banqueiro para excluir do inventario municipal a parcela referente catastral que aparece reflexada e incluída na parcela total do inventario municipal. Primer turno de intervención, ten a palabra o señor Tiñanes. Gracias. Sí, aquí vou volver a facer fincapé no de antes. Vostedes dan a documentación que consideran máis favorable aos seus intereses, pero é outra documentación que sigo esperando e que menos mal que un se busca a vida e a atopa por outros lados. Se vostedes teñen un acordo ca Comunidade de Montes firmado este pasado martes, o iban a ter, e xa tiñan un borrador previo, polo menos saberlo metido no expediente, ou metido a posteriori, como fan a veces, que a veces incluso nos aparecen documentos o día do pleno. Digo porque outras cuestións que non veñen a conto, máis alá de que para facer ao mellor algún tipo de especulación política sí que aparecen nos informes. Pois isto que sí que é relevante, non aparece. E, ademais, é moi relevante porque isto indica que volven vostedes a empezar a casa polo tellado, que poñen o carro antes dos bois. Porque o que ven en este pleno tiña que haber vido no pleno anterior. E o que veu no pleno anterior tiña que haber vido en este pleno. Porque o lóxico é que primeiro vostedes chequen a un acordo ca Comunidade de Montes para o uso da parcela, que é o que teria que haber vido antes, e posteriormente, cando vostedes teñan o acordo ca Comunidade de Montes, traian a pleno o uso da parcela. Pero, bueno, facemos as cousas ao revés. Usted me dirá que o orden do factor non altera o produto, pero, como comprenderá, implica que os concelleiros da oposición temos que facer un acto de fe cada vez que vostede trae unha proposta aquí. E eu xa lle digo, actos de fe, algún lle teño feito e teñeme salido bastante mal, así que xa procuro non facerlle ningún e a máis mínima dúda, pois intentar poñerlle cancelas a esas cuestións. Espero que cumplan polo menos o acordo que fixeron ca Comunidade de Montes. Sei que ali en Exipto van a facer. En este caso, no caso do tema da residencia, veremos se traen o que dixeron que iban a traer. Nós xa o propuxemos, non fun eu único solo no anterior pleno, é dicir, se vamos a facer todo o esforzo que vai facer o Concello, pois polo menos ter voz e voto en esa infraestructura que se vai crear ali. Vostedes lle dixeron a xente, parece ser que iban a mirar eso, aquí non o dixeron, así que convídolle a que si é certo o diga. E nada, cando traian o proxecto e estea todo, conforme o esperado e non nos atopemos con empresas de última hora, pois votaremos a favor. Mentras tanto, o mesmo que na anterior cuestión, e xa digo, por unha cuestión técnica, por poñer o carro antes que os bois,
vámonos a abster, porque xa lle digo, non me parece de recibo que primeiro se chega a acordo da Comunidade de Montes e despois se traia o uso da parcela, ou, perdón, eso que se debía de haber feito, se traia o uso da parcela e despois se chega a acordo da Comunidade de Montes cando xa está o uso votado en pleno. Non, sinto, pero non ten pés nin cabeza. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Tiñanes. Primer turno. Sí, ten a palabra, señor Suárez. Gracias. Ben, pois ben hoxe a pleno a desestimación da alegación da Comunidade de Montes na que se solicitaba quitar do inventario municipal este terreo, esta parcela, e ben a pleno precisamente hoxe, cando é unha alegación do ano 2019, é dicir, que leva sin resolver 7 anos. Durante este tempo sí que hai outros escritos de particulares solicitando que se resolva e incluso instando a Valedora do Pobo, polo que vimos. É un particular, non? Bueno, pois, dende o 2019, ven a pleno precisamente hoxe, cando saiu este tema no pleno pasado, sin que soubéramos nada. Por certo, pleno, onde vostedes nos dixeron que non había ningún problema, nin ningunha dúbida na titularidade do terreo. Non había problema, pero hoxe ten que vir aquí o asunto a pleno, para resolver, que non se entende nada. Se hai un acordo, que está falando o compañeiro que é un acordo, se hai un acordo entre o Concello e a Comunidade de Montes, entón non está tan claro que o terreo sea do Concello, como falan vostedes aquí nestes informes. Porque entón non se chegaría a ningún acordo. Estaba clarísimo, para vostedes era clarísimo que o terreo era do Concello. E agora de repente hai un acordo ca Comunidade de Montes. Pois entón non estaría tan claro. Nós non podemos apoiar este punto, nada máis, gracias. Gracias, señor Suárez. Sí, ten a palabra, señor García Díaz. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, después de los aspavientos de incitatus, en el tema del agua pasa lo siguiente. Kilómetros, no hemos hecho nada, el Partido Popular no ha hecho nada en agua. Todo lo que se cambió, toda la tubería que va de Boiro a Cabo de Cruz, no sé quién gobernaba de aquella, creo que era el Partido Popular. La presión de agua, la bomba de presión de agua que se metió en el polígono, que no tenían agua y que había problemas con los hidrantes, más de 250.000 euros el Partido Popular. El 99%, por no voy a decir el 100%, pero el 99% de la Uralita que había en el casco urbano lo retiró el Partido Popular. Pero es que es más, aquel bipartito excelente y que vigilaba las obras con gran detalle, en la calle peatonal que va desde el Kirs a, ¿cómo se llama?, a la Plaza de Mancomunidad, en el cruce donde está Viajes Barraña, ese trocito lo dejaron con Uralita y perdía el agua. Ya le digo, decir que no hemos hecho nada con el tema del agua, tal. Que las bombas eran, sí, pero mire, desde que Franco era cabo, o como decía usted, desde Velo, han pasado muchos alcaldes del Partido Socialista, ¿eh? No, alcaldes no, pero bueno, formaban parte del gobierno. Pero la culpa es del anterior equipo de gobierno que heredó 22 millones de deudas, sobre todo 11 a proveedores. Y no, miren, nosotros no faltamos a nuestra palabra, porque si decimos públicamente que no privatizamos algo, no lo vamos a privatizar. Igual que no vamos a subir los impuestos, mientras que otros faltaron a su palabra y subieron el IBI. Pero bueno, pueden seguir haciendo aspavientos, ya saben, ¿no? Para llegar a cónsul falta poco. Punto número 5. Estábamos haciendo el indio el pleno pasado. Es seguro de tal. Usted hizo una guardería. Mira, lo dice el informe. Sí, yo hice una guardería. Pero la entrada de la reclamación es de noviembre de 2019. Ya llevábamos unos meses fuera, ¿no? Teníamos que tener la obligación de conocimiento de eso. No lo digo yo. Teníamos que tener la obligación de conocimiento de eso. Igual que dice usted, teníamos nosotros la obligación. Por cierto, nosotros hemos hecho una guardería, bueno, una galiña azul, porque mejor no uso un lenguaje inclusivo, uso un lenguaje del tardofranquismo.
convenio con la Xunta de Galicia. Pero también hubo una expropiación en la Comunidad de Montes del que usted formaba parte para hacer un polígono industrial, ¿verdad? Y había unas compensaciones. Nosotros hicimos algunas de aquellas que estaban pendientes en su momento, ¿verdad? O también nos las va a negar. Ya le digo algunas. Dice, es que dejaron sin hacer aquella. Sí, algunas sí dejaron sin hacer. Y menos cuando no había un puñetero duro en el concello. Que dejaron ustedes, que nosotros no nos lo llevamos. Mire, se rieron porque nos ausentamos de la votación. Bueno, hacen el teatro. Si tan seguro era, ¿por qué traen esto? Y firman un convenio, no sé si fue el lunes o el martes de esta semana, convenio que aún no está ratificado por la Asamblea. Y que si no se ratifica en la Asamblea, el riesgo sigue estando ahí. Pero bueno, hacíamos teatro. ¿O es que hicieron la consulta jurídica oportuna y les dijeron, mira, tapademos un poco? Mire, no lo iba a hacer, pero ya que he visto cómo está el tema y he visto las actuaciones, les voy a poner un vídeo muy elocuente un audio muy elocuente de un asunto como este, si me lo permite la maquinita de las narices. Ya sería la leche que no. Este es un político muy cercano a ustedes. Y por un tema parecido... Lo que acaba de hacer el Partido Popular con la ayuda de Vox es muy grave. Regalar un terreno valorado en más de 2 millones de euros a una empresa para que realice una residencia de mayores privada. No se trata de una residencia pública, no se trata de reforzar los servicios públicos de atención a nuestros mayores. Se trata de una residencia privada que reserva el 60% de las plazas para el uso privado, facturando con el afán de lucro de una empresa. Eso es simple y llanamente privatizar un servicio público. Si quieren hacer una residencia, que cedan el terreno a la Comunidad de Madrid para que construya una residencia pública. Lo demás es estafar a los mayores y a sus familias. Nosotros no vamos a ser cómplices de regalar suelo público a una empresa privada. Arganda necesita cuidados públicos, pero no pelotazos privados. Portavoz del Partido Socialista, Arganda del Rey. El segundo turno les... Muchas gracias, señor García Díaz. Tenga palabra el señor Ruiz. Gracias, señor alcalde. Traemos para votación do pleno, para consideración do pleno, a desestimación, a pretensión por parte da Comunidade de Montes de quitar do inventario esa parcela do Saltiño sobre a que estamos a falar e sobre a cal no pleno anterior lle demos unha cesión a unha entidade sin ánimo de lucro para construir a primeira residencia de anciáns en Boiro e que se poña en marcha ese servizo no noso concello. Non había por que firmar coa Comunidade de Montes, agora explicarei por que se firmou, o que non había que pedirlle permiso á Comunidade de Montes porque está esa propiedade, igual que fixo o Partido Popular cando fixo ali a Galiña Azul. Bueno, pois nos accedemos para a construción dunha residencia de terceira idade porque entendemos que é propiedade, e así o dixemos no pleno anterior, porque entendemos que é propiedade do Concello e por eso o fixemos. Hai que aclarar que a Comunidade de Montes de Abanqueiro ten solicitado a titularidade de máis parcelas que esta. Vamos a resolver sobre esta en concreto, sobre a do Saltiño solo, así o dixen tamén nas comisións e é ben que se aclare. E desestimamos porque se leva feito un traballo por parte dos traballadores municipales, tanto polos técnicos como polos xuristas, en canto a esta parcela, e eu quero dar lectura a algúns das cousas que se din en eses informes. Por parte do informe técnico, realizado o traballo de xeoposicionamento SIX con cartografía satelital actualizada, pode comprobarse con total claridade como non existe ningún tipo de indicio, superposición ou intersección entre as propiedades que constan documentadas no Rexistro Oficial de Montes Veciñais en man común da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia e as que constan documentadas no Inventario Municipal de Bens de Titularidade Pública do Concello de Boiro. Polo anteriormente exposto, o técnico que asina considera que non procede a reclamación realizada pola Comunidade de Montes Vencinal en man común da Banqueiro en relación
relación coa parcela municipal inventariada. Isto o di o informe técnico ao que se lle dou traslado á propia comunidade para que alegara o que considerara oportuno e non aportou ningún documento que fixese variar de ninguna das maneiras o que dictamina este informe técnico. Por un lado, e logo o xurídico di que non consta ningún outro expediente ou acto de deslinde que permita individualizar ningunha outra parcela concreta da Comunidade de Montes de Banqueiro e cuestionar a titularidade do Concello sobre a parcela en cuestión. Debe terse en consideración que o Concello realizou actos de disposición en calidade de propietario sobre esta parcela, como a implantación da gardería que xestiona o consorcio, actos de disposición que non foron cuestionados en ningún momento e que acreditarían a pacífica posesión da parcela por parte do Concello. Efectivamente, por que xurde no 2019 este interés por parte da Comunidade de Montes? Bueno, pois eu non sei cal é o motivo, a verdade é que non descoñezo, o que si sei é que cronolóxicamente falando cadra que hai un particular que forma parte do expediente, como dicían antes os grupos da oposición, que manifesta interés en esta parcela e a raíz desa manifestación de interés en facerse ca mesma, de permutala, é de onde xurden as reclamacións e as insistencias por parte da Comunidade de Montes. Comunidade de Montes ca que se reuneu o señor alcalde en máis dunha ocasión nos últimos días para dar traslado da intención de traer a pleno esta desestimación e explicar o porqué se traía e tamén para coñecer o parecer e o interés da propia comunidade sobre estes terrenos. Froito desas negociacións, pois efectivamente firmouse un acordo entre a directiva actual da Comunidade de Montes e o Concello de Boiro, onde, pola súa parte, sempre e cando o Concello de Boiro cumpla ca dotación social que se pretende facer tanto en esta parcela como na que hai ahora mismo en Exipto, a Comunidade de Montes, a directiva da Comunidade de Montes, pois firma que renuncia a calquera tipo de reclamación sobre estas parcelas. E iso é o que traemos a pleno, para dotar de maior seguridade xurídica, evidentemente, a situación, porque no último pleno se considerou que igual había algunha cousa que quedaba aí no tinteiro. Pois para aclarar a situación, eu creo que está perfectamente argumentada, además con argumentos sólidos por parte tanto do técnico municipal como do departamento xurídico, e como xa dixen antes, e de outro lado a Comunidade de Montes, a Comunidade de Montes non aportou ninguna documentación, ninguna cousa que fixera variar os informes do Concello, e por iso eu creo que está medianamente claro a situación da que estamos a falar. O que se propón ao pleno é, primeiro, desestimar polos motivos expostos nos informes do arquitecto municipal do 4 do 4 do 25 e do 8 do 7 do 26 e nos informes da Secretaría Municipal do 27 do 4 do 25 e do 14 do 7 do 26 a solicitude presentada no Concello con data 3 do 7 do 23 pola Comunidade de Montes Veciñais en Mancomún de Banqueiro para dar de baixa do inventario municipal a parcela con número de activo 1B10013. Segundo, que se notifique este acordo ás persoas interesadas. Iso é a proposta que traemos, perfectamente respaldada polos informes tanto técnico como xurídico. Moitas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención, ten a palabra o señor Tiñanes. Dende logo que lle escoite, sabendo que hai, dalle vostede un máster en neolingua a calquera. A Comunidade de Montes non presentou ningún informe que fixera cambiar o criterio. Ustedes non cambiaron o criterio porque non lles deu a gana, porque a Comunidade de Montes sí que presentou. Vamos a traducirlo de Román Paladino. A Comunidade de Montes presentou, fixo varias alegacións, só que vostedes estimaron que non cambiaban o seu criterio. Traducido a Román Paladino, Están aquí desde la posesoria de 1800 e pico, ata despois alegacións sobre papeles de 1958, etc. Eu xa lle dixen que eu pola miña conta, e vostede sábeo, ora dirá que non, porque como sempre di que non vou falar con vostede, pero vostede sábeo, que eu particularmente intereseime no asunto, e fun á Consellería, e dali non quitei nada claro, así como en outras cousas que lle teño comentado, e despois lle teño dito, mire, olvídase desto, porque xa atopei máis ou menos o que había, non ten moita historia. Aquí non, aquí dixenlle, creo que hai suficientes dúbidas razonables para os escritos que figuran en poder da Xunta de Galicia dentro da Constitución da Comunidade, incluso anteriores, a titularidade deses terreos sea cando menos dubidosa.
como era cando menos dubidosa, dixen eu non vou a votar a favor de eso e, polo tanto, me estiven sinalando, ademais, como decía daquela o señor García Diáguez, que a miña abstención non varía o voto. Despois, outra cosa que teño que criticar, ese papel que acaba de decir vostede, que ten aí vostede, por que non anexa ao expediente? É dicir, aquí se teñen incluído papeles no expediente o día do pleno. Entre eles, por exemplo, os planos da Casa da Cultura. Os planos da Casa da Cultura, o mismo día do pleno. Bueno, pois sabendo que algúns estábamos pendentes de esa... Non digo yo, porque se non se lle di con exemplos claros, vostede nega todo. E sabendo que algúns estábamos pendentes desa firma, dese acordo, pois que menos que incorporar. E se ve que tal, pois tamén podía perfectamente mandar un aviso que se incorporou un expediente ao pleno. E se tal, traino de urxencia. Falaba antes vostede da urxencia e falaba de que non había problema en que se trouxera de urxencia o luns. Mira, algúns traballamos de luns a mércores e temos cousas que facer. E non podemos estar pendientes de que se nos metan na comisión informativa cousas, expedientes de máis de 100, 200, 300 páxinas. 8 distintos. Pero un papeliño dun acordo da Comunidade de Montes non o meten. Un papeliño que, ademais, é o máis relevante de todo o que hai aquí. Porque os intereses espurios que poda ter, supuestamente espurios, que poda ter calquera, son confabulacións súas, con razón, sin razón, fundadas ou sin fundar, pero eso non son máis que lucuracións. Pero isto non é unha lucuración, esta é unha firma, un acordo do Concello cunha entidade como é a Comunidade de Montes, e non figura parte do expediente. E porque algúns nos movemos e falamos a comunidade porque sabíamos que estaba pendiente deso. Eu, por exemplo, entereime ainda hoxe á mañá. Entón, claro, así se traen as cousas ao pleno. Eu xa lle digo, vostede é moi experto en esa neolingua, en retorcer a linguaxe, de decir non hai papeles, non hai alegacións da Comunidade de Montes e despois añade a coletilla que fixeran cambiar o informe. A verlos hailos, o que pasa que vostedes non quixeron cambiarlos. Bueno, como sempre, pasan o rodillo polos veciños, pasan o rodillo polas comunidades, polas asociacións, polos clubs deportivos, pasan o rodillo pola oposición, teñen maioría absoluta, está claro que se lle subeu un bastante á cabeza, e fan o que lles dá a gana. Mire, o que lle dixen antes, xa non me repito máis, vámonos a abster, non porque estemos en contra de que aí se faga unha residencia, nin porque se lle dé un uso público, senón porque esta forma trapallea de facer as cousas é totalmente impresentable. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Ciñanes. Segundo turno, señor García Díaz, ¿no? Sí, tenga a palabra. Muchas gracias. Mire, que todos los informes son desestimatorios. No quiero equivocarme. Informe de Secretaría, apartado 8, oitavo. Consta que empresa Procat Ingeniería e Medio Ambiente SL, que realiza traballos de xestión de inventario para o Concello, presentou no rexistro con data 1 de junio de 2022 varios informes previos, sen asinar, para resolver distintas reclamacións formuladas por particulares para modificación de inventario municipal. Entre eses informes está o identificado como P160/2020, relativo ás reclamacións presentadas por la Comunidade de Montes de Abanqueiro, o 21 de 11 de 2019 e o 9 de 12 de 2019. Informe no que se propón estimar a reclamación e dar de baixa do inventario municipal varias parcelas, entre as que figura a parcela 1B10013, na súa totalidade, inclusive a parcela con referencia catastral, número tal, sobre a que está edificada a gandería que xestiona o Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar da Xunta. Con carácter de resolución previa, o ditame do Concello á empresa autora do informe propoñía estimar a reclamación coa seguinte argumentación. Vista a documentación consultada e aportado, propónse estimar
sen prexuízo dunha resolución distinta unha vez aportada nova documentación, tendo en conta que o inventario trátase dun documento rectificable anualmente. No sé, he escuchado a unos, he escuchado a otros, de esto nadie ha hablado. La empresa Procat no es una empresa que no la ha contratado el Partido Popular, fue la empresa que hizo el inventario de bienes inicialmente, cuando gobernaba el señor Deira, con el apoyo del Partido Socialista. Nosotros, cuando gobernamos, entendíamos que habían hecho el trabajo de campo y que debían seguir, y así hicimos algunas modificaciones con los informes que mandaba esta gente. De algunos en que había dudas, porque eso al fin y al cabo, como bien se dice, es a criterio también de la parte política, algunos no se resolvieron y quedaron en el tintero. Creo que de algunas que dejamos nosotros sin resolver, las heredaron ustedes, y algunas vinieron nuevas como esta, y lo que se ve es que había ya un criterio. No sé, como en el informe no se pone cuál fue, o si se le ha pedido que se firmara ese informe definitivo en la empresa, y los argumentos claros y contundentes para estimarlo. Ya digo, como según donde venga el viento, sopla de una manera o sopla de otro, pues no sé a dónde quedarnos. Pero mire, como ya dijo el señor Xurxo, conocemos su forma de argumentar, para que no digan que no le vamos a votar en contra, nos vamos a abstener. Me ha gustado la justificación, de verdad que sí, es que es digna de ponerla en cualquier curso de oratoria. Es la argumentación por la que hoy viene esto, tal. La realidad, una vez traducido, ya sabe, ¿no? El portavoz del Partido Socialista de Boiro a Ciudadanos Corrientes tal, y dice, joder, es que nos avisaron que la podíamos estar jorobando. Y por eso lo traemos. No es porque hayamos reflexionado y que hemos tenido una iluminación divina. Esa es la realidad. Pero bueno, ya se sabe que a veces cuando lo propone el Partido Popular y razona las cosas con argumentos claros, pues parece que solo pretenden fastidiar la acción de gobierno. Bueno, pues nada, no pasa absolutamente nada, aceptamos pulpo como animal de compañía y ya le digo, vamos a abstenernos. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García Díez. Segundo turno, señor Ruiz, ten a palabra. Sí, simplemente por contestar a algunha das cuestións que se ten planteado, que, claro, se nos sube á cabeza a maioría absoluta, por eso o alcalde se reúne ca Comunidade de Montes 2-3 veces as que fagan falta para intentar acadar con eles o acordo que sexa necesario. Si vostedes entenden que eso é subirse-nos á cabeza a maioría absoluta, en fin. Por certo, non sei se o dixen antes, se non, volvo a decirlo, agradecer á presidencia da Comunidade de Montes a vontade de diálogo que tuvo e a súa predisposición e a súa cooperación na firma deste acordo. Agradecerlo, de verdad, porque entenderon cales eran os intereses da veciñanza e entenderon cal era o seu papel en todo isto, perfectamente, ademais, e por iso eu quero agradecer aquí unha vez máis e públicamente. Informes técnicos, douse lectura ao informe de Procat, evidentemente, calquera que poda escoitar o informe ve que é moi simple, vale? E por eso si é do traslado tamén ao Departamento Técnico Municipal para que fixera un outro informe e que comprobara esas cuestións máis en detalle, e efectivamente o informe municipal é moito máis sólido e por eso hai que facerlle caso, evidentemente, ao informe municipal que di que eu dixen que non se presentaran alegacións por parte. Claro que sí, home, pero presentar unha alegación non significa que o técnico municipal teña que cambiar de opinión. O técnico municipal terá que ver o que aporta esa alegación, Usted sabe perfectamente do que estamos falando, Usted sabe perfectamente, terá que ver o que se aporta e se ese aporte que se fai desde a Comunidade de Montes fai variar o seu informe ou non fai variar, e o que di o técnico municipal é que non varía para nada porque o que aporta a comunidade non é relevante para o caso. Está no informe, non estou inventando nada. Sobre que non incluímos no pleno o convenio,
debería de sabelo. O expediente está bloqueado e non se poden incorporar documentos. Debería de sabelo. E xa por último, sobre o audio que tuvemos a ben escoitar na primeira parte da exposición do voceiro do Partido Popular, coincido co meu compañero, non sei de onde é, da Arganda ou de onde é, coincido con ele, evidentemente, que a Administración Autonómica en Madrid e en Galicia debería de facer residencias públicas. Como ten anunciado na súa presentación, na candidatura, recorda cando veo a conselleira que tiña anunciado unha residencia. Bueno, pois nós, aínda hoxe, non fomos quen de que nos recibira. Eu, polo ben dos veciños de Boiro, o invito públicamente aquí a que nos acorde unha cita con esa conselleira. Por favor, yo pido. Por favor, yo pido, porque temos que falar dos terrenos que temos a disposición para a construción de unha residencia pública en Boiro. E que sea das modernas, esas que anunciou Feijóo, destas de última generación. Bueno, Feijóo que leva como 15 anos sin facer ninguna, ou 16. Como 15 ou 16 sin facer nin a primeira. Bueno, pois eu lle pido aquí, yo rogo, públicamente, que esa señora que tivo a ben anunciar unha residencia pública para o noso concello, se vostede gobernaba, home, que nos reciba a nós tamén, que yo levamos pedido en moitísimas ocasións, para enseñarlle cal é a proposta e cales son os terrenos que ten Boiro a disposición dela e da súa consellería para poñer aquí en marcha a residencia pública máis moderna que queira facer baixo o sol que nos alumbra. Así yo pido que nos faga vostede, que nos atenda, por favor, porque nos pedimos, pero parece ser que o noso email non acaba de chegar ao seu buzón. Moitas grazas, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto número 5 do orde do día. Votos a favor. 9 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 8 abstencións. Por o cal queda aprobado este punto número 5 do orde do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 6. Vale, gracias. Gracias. Punto número 6. Expediente 3436/2026, designación de festivos locais para o ano 2027. Facemos algunha intervención? Sí? Pois ten a palabra en primer turno. Pues a raíz de eso, hombre, mire, aproveche también que tiene hilo directo, conoce el email, se lo manda usted a Formoso y que le comente lo hablado y lo prometido en la comida del Pazo. Ya no sé, bueno, allí en Bergondo. Ya me entiende, ¿no? Pues nada, cuando le conteste que se pongan las dos administraciones de acuerdo, y entre los dos no tendremos una residencia. Es posible que se haga una super residencia. Pero mire, oye, ustedes pidieron una, quiero recordar, que cuesta 14 millones, ¿no? Y les dijeron, sí, creo que, no lo sé, el proyecto no lo hemos visto porque lo tenía muy oculto. Pero claro, ya no hay gente en el equipo de gobierno. Y creo que son 14, creo que eran 14 millones. Y no se ocultó, en ese momento la Xunta dijo que en principio ellos aportaban 1 millón. Que ahora dígame que es mentira también. Muchas gracias, señor García Diáguez. Primer turno. Sí, a Diputación, eu estou seguro que estará disposta a colaborar con aquilo que se lle propoña, a lo menos desde este Concello, así o ten feito desde que se lle propoña. Ahora, ben é certo que terán que colaborar, o peso da inversión lle corresponde á entidade autonómica, que co aforro que se ten producido en todos estes 15 anos que leva sin facer ninguna residencia, bueno, pois ten que ser considerable e Boiro ten os mellores terrenos de Galicia para a construción da residencia da terceira idade pública, os mellores, pero a conselleira non sabe e queremos trasladar xunto con ese anteproyecto que queremos levar ali para que se construa a residencia pública en Boiro. Bueno, entendemos que o motivo era que Ribeira tiña unha construción xa no seu momento que querían habilitar para eso, despois a construción non valeu, despois houve que tirala, despois, bueno, en fin, coñecemos que é complicado isto da xestión pública. É
é complicado a xestión pública. Nós, desde logo, temos un anteproyecto e temos os mellores terrenos de Galicia para construir, repito, unha residencia pública, así que pídolle, por favor, como voceiro do Partido Popular que nos reciba esta muller que queremos ir a presentarlle o noso anteproyecto. E por ceñirme un pouco a orde do día e ao punto que toca, a proposta que se fai é como non é novedosa, ni moito menos, propónse para o ano 27 o 16 de xullo, festividade do Carme, como festivo local, e o 31 de agosto, festividade de San Ramón, como festivo local, e iso é o que temos que votar. Parece pasamos á votación. Votos a favor? 16 votos a favor, por lo que queda aprobado. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 7 do orden do día. É o expediente 5458/2025, hermanamento entre os municipios de Boiro e El Ciego. Sí, señor Ruiz, ten a palabra. Ben, vanme permitir que faga lectura á proposta que se trae. Os irmandamentos entre municipios constitúen unha ferramenta de cooperación institucional destinada a fortalecer os vínculos entre comunidades, promover o intercambio de experiencias e favorecer o desenvolvemento de iniciativas de interés común nos ámbitos social, cultural, turístico e económico. O Concello de Boiro e o Ayuntamiento de El Ciego comparten o interés por consolidar relacións de amizade e colaboración que permitan establecer canles de cooperación entre ambas as dúas administracións e a súa veciñanza. Boiro é un municipio costeiro da Ría de Arousa que destaca pola súa forte vinculación ao mar, a actividade pesqueira e marisqueira e a industria conserveira e que conta con gran dinamismo no tecido asociativo e cultural. Pola súa banda, El Ciego é un municipio da Rioxa Alavesa recoñecido pola súa tradición vitivinícola, polo seu patrimonio histórico e arquitectónico e pola súa aposta pola calidade e desenvolvemento sostible. A diversidade dos dous municipios constitúe unha oportunidade para o enriquecemento mutuo mediante o intercambio de coñecementos e boas prácticas en ámbitos como son a promoción turística, a patrimonial, a gastronomía, a cultura e o desenvolvemento económico local. Dende fai anos, os municipios de Boiro e El Ciego manteñen un forte vínculo, realizando intercambios culturais e gastronómicos con delegacións de veciñanza en cada municipio que se desplazan cada ano para poñer en valor os seus produtos máis enlleiros e dar a coñecer o seu patrimonio e a súa cultura. Este irmandamento pretende establecer un marco permanente de colaboración que favoreza a organización de actividades conxuntas, intercambios institucionais, culturais, turísticos e gastronómicos que contribuan ao desenvolvemento social e económico dos dous municipios, fortalecendo os lazos entre os dous territorios e favorecendo a creación de oportunidades para a veciñanza dos dous povos. É por isto que se propón para a aprobación do Pleno, aprobar o irmandamento institucional entre o Concello de Boiro e o Ayuntamiento del Ciego para establecer unha relación de cooperación, colaboración e amizade. Aprobar a carta de irmandamento entre ambos os concellos co contido que se recolle en esta proposta, facultar a Alcaldía Presidencia para suscribir en representación do Concello de Boiro a carta de irmandamento aprobada, así como cantos documentos resulten necesarios para a execución do acordo. Promover de forma coordinada entre ambos concellos un programa de actuacións que inclúa, entre outras, as que poidan resultar de interés, entre elas, intercambios institucionais, actividades culturais, accións de promoción turística e gastronómica, intercambio de experiencias en materia de sustentabilidade e desenvolvemento local, así como colaboracións entre entidades e asociacións de ambos os dous municipios. E, por último, dar traslado deste acordo ao Ayuntamiento de El Ciego para os efectos oportunos e proceder á organización do acto institucional de sinatura do irmandamento na data que ambas administracións determinen. Isto é o que traemos a consideración do Pleno. Moitas gracias, señor Ruiz. Si pasamos a votación. Sí. Pasamos á votación deste punto número 7 do orden do día. Votos a favor? 16 votos a favor, por lo cal queda aprobado este punto número 7 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 8, que é o expediente 3588/2026, moción do Grupo Municipal do BNG en apoio aos traballadores do comercio da alimentación da provincia da Coruña. Primer turno. Sí, ten a palabra. Sí, moi breve. Nos calquera medida que vaya mellorar as condicións da clase traballadora, en este caso das maioritariamente traballadoras do sector da alimentación, do comercio. Sabemos que estes días está habendo movilización, sobre todo aquelas traballadoras das empresas de Gadis e Freud por ter un convenio digno e que
as súas condicións laborais e salariais melloren. Todo o noso apoio a esas traballadoras, como non podía ser de outro xeito, e, bueno, simplemente porque coherente co que vemos defendendo en toda a ocasión dese apoio á clase traballadora, vamos a votar a favor da moción dos compañeiros. Moitas gracias. Moitas gracias. Primer turno, ten a palabra a señora Suárez. Gracias. Ben, o BNG presenta esta moción porque as traballadoras e os traballadores do sector da alimentación da provincia da Coruña están, bueno, nestes momentos en diferentes movilizacións para defender un convenio colectivo digno. De feito, mañán, día 24 de xuño, teñen xornada de folga. Levan meses de negociacións, pero, bueno, a representación empresarial continúa sen realizar avances significativos que permitan achegar posturas, e as demandas das traballadoras responden, pois, a necesidades importantes, como son, pois, recuperar poder adquisitivo. Tal como ben recollido na moción, pois as traballadores e traballadoras deste sector da provincia da Coruña cobran ao ano a arredor de 2.000 euros menos que as da provincia de Pontevedra, sin razón ninguna que o justifique. Entre as súas demandas tamén están mellorar as condicións laborais, poder compatibilizar o traballo cun mínimo de tempo para a vida familiar e persoal. En definitiva, o que demandan é poder vivir dignamente do seu traballo. E por iso, dende o BNG, solicitamos o voto favorable de todos os grupos da corporación para esta moción, que recolle nos seus acordos, pois, primeiro, manifestar públicamente o apoio e solidaridade do Concello de Boiro coas traballadoras e traballadores do comercio de alimentación da provincia da Coruña e coas súas reivindicacións en defensa dun convenio colectivo digno. E o punto número 2, remitir unha comunicación ás empresas Gadis e Freud instándoas a retomar a negociación do convenio colectivo con vontade real de acordo e desde os principios da boa fe negociadora, co obxectivo de alcanzar unha solución xusta que permita desbloquear o conflito laboral existente. Nada máis. Moitas gracias. Primer turno, señor García Díaz. Un segundo. Sí, ten a palabra, señor Ruiz. Si, nós anunciamos o noso voto favorable. Desde aquí mostrar a nosa solidaridade cas demandas destas traballadoras e o noso desexo de que se solucione este conflicto o máis axiña posible para ben das propias traballadoras que entendemos que o están a pasar mal en este momento e, repito, ten aquí a nosa solidaridade ca súa demanda. Muchas gracias, señor Ruiz. Segundo turno, ten a palabra, señor García Díaz. Muchas gracias. Bueno, nosotros anunciar nuestro voto favorable, pero bueno, también queremos decir una cosa, es que si lo vamos a hacer con cada convenio que se renegocie, pues no dejamos de hacer. Entiendo la solidaridad, entiendo el gesto, pero también hay que darse cuenta que, igual que yo tengo criticado a mi propio partido cuando nos manda esas mociones tipo que deben resolverse en foros que no son los locales, y muchas, por no decir el 90%, ni tan siquiera las presentamos porque entendemos desde el Partido Popular de Boiro que tiene que dilucidarse en otros ámbitos, pues entendemos que este es un tema que se debe dilucidar en otros ámbitos. De todas maneras, vamos a votar favorablemente a la moción y que por ambas partes se recapacite para que vuelva por lo menos la negociación. Muchas gracias. Muchas gracias. Pasamos entonces esta votación de orden, do punto número 8 do orden do día. Votos a favor. 16 votos a favor, por lo cal queda aprobado. Moitas gracias. Podo explicar unha cousa acerca da moción? Sí, pode. Non, dicir que non é unha moción tipo, dicir que é unha moción elaborada polo bloque de Boiro. Home, aquí temos superficies de Freud e de Gadis donde moitas traballadoras do noso concello se ven involucradas nesta problemática, por eso consideramos a ben pois metela a pleno, nada máis. Gracias. Nada, moitas gracias. Nada, hai actividade de control dar conta das resolucións da alcaldía desde 889/2026 ata 1000/2026. Nada, dar conta do informe trimestral de PMP de morosidade no segundo trimestre de 2026 e rogos e preguntas. Se hai rogos e preguntas, si empezamos, señor Triñanes. Sí, gracias. Teño varios rogos e algunha pregunta. Antes de nada, con respecto a un dos rogos, que polo tema que decía vostede que iban a facer publicidade de todas as obras que fixeron,
o rogo polo tema da auga de Triñán, supoño que será común co resto da oposición. Digo de Triñán porque creo que é o peor sitio, esa zona que vai de Triñán a Baliño. Eu estuve ali nas casas e asegurolle que é sistemático. É sistemático. Todas as tardes se quedan sin auga. Non a vino eu, pode decir todo o que queira, que vin como sois, pero é que é máis. Na miña aldea, en Brión, non quedamos sin agua tan frecuentemente, pero que a presión baixa e moito, e a veces incluso ata o punto de que se un ten unha caldeira non ten presión suficiente como para poder encender unha caldeira, ou se un ten unha lavadora, pois a mí xa me ten pasado de que quedarse a lavadora parada por culpa de que non lle chega a presión de auga, como digo eu, dá para lavar a cara e, bueno, se botas tempo, pois podes encher unha pota, pero é un problema que teñen que vostedes solucionar. Nós trouxemos unha moción, ao mellor non queda tan vistoso como outras obras que traen vostedes, pero é unha necesidade, é unha necesidade, hai que poñer coto a isto. Eu creo que para o tema de Triñáns, seguramente un depósito en esa zona ali no alto, por onde está o unitario ou así, aínda que sea de reserva ou de emerxencia, pero algo hai que facer aí, ou mellorar o bombeo, mellorar a rede, ou facer un plan integral, que supoño que xa para esta legislatura non dará tempo, pero hai que votar mansin ou sí, porque xa lle digo, a min chamaron os veciños, eu estuve dentro das casas e non lles chega auga a mitad dos días do verán. Falaba vostede das obras que levaron a cabo, Runs, Beiradúas da Avenida de Compostela, Cabo de Fútbol de Escarabote, son todas da legislatura pasada, permítame un inciso, que o robo vai agora. Son todas da legislatura pasada, Eu na miña vida vin por ningún goberno semellante tempo de execución, e máis, nos seus carteles non o poñen. É curioso, omiten a fecha de aprobación, pero nos da Diputación sí. Beiradúas de Compostela, pós-2023. Rueiro de Runs, pós-2023. Campo de Fútbol de Escarabote, aprobado no último pleno da anterior legislatura. Eu rogaríalle que espabilasen un pouco que a execución das obras e, sobre todo, que antes de poñer carteles enormes presumindo de obras, polo menos esperen a tela licitada. Non sei a que lle pase como o do, e despois vai a miña pregunta tamén por este aspecto, como o Centro Social do Cabo de Cruz, que lles quedou deserta. E ora a miña cuestión é que van facer aí. Volverán a sacalo con maior presupuesto, virá a pleno de novo, porque terá que vir a pleno de novo se van a aumentar o orzamento, en fin. Se lle dá a Diputación, non sei, se temos que poñer cartos nós, supoño que teremos que vir aquí con todo o trámite que volta a empezar eso. Eu comento porque vostede votaba en cara licitacións de bastante menos importe, e estes son 200 e pico mil euros, e non puxamos un cartel ali enorme que botou ali 2 anos, por lo menos teñan un pouco de reparo e poñan o cartel cando teñan todo o papeleo listo, porque senón atopámonos con isto. Xa non sei se dá tempo para esta legislatura telo feito, supoño que os veciños de Cabo de Cruz se quedarán sin centro social aínda arreglado durante esta legislatura. Festas do verán. Primeira cuestión. Hai que reforzar os servicios de limpeza como fan en todos os concellos. Boiro, non sei se decir que dá noxo, pero de logo hai zonas que son claramente insalubres a día de hoxe. E as rúas e que as aceras dan noxo. Hai sitios en onde os cheiros, eu podo entender que un día ou dous despois do fin das festas, pois, leve tempo limpalo, pero hai que baldear. E diga que non. Quedará grabado e a poder haber a xente o que ten afora e o que está dicindo vostede, porque debe de vivir nunha realidade paralela. Eu rogaríalle, por favor, que se poña con eso, e sobre todo para próximos anos, para o próximo ano, despois xa veremos se están vostedes ou están outros. Para o próximo ano, prevean con antelación un reforzo para esa cuestión. Por certo, como fai un concello como Porto do Son, que prevé un reforzo para as festas do verán en limpeza de rúas. Outra cuestión que lle critiquei, que salían vostedes, e sobre o tema das festas de Boiro, dicirlle unha cousa. Eu creo que fun bastante leal e non critiquei ninguna cuestión técnica. O que si critiquei foi a falta a mala comunicación, porque o que tiñan que haber dito
non se di o día despois. En todo caso, se avisa antes. Porque senón o que dá en pé precisamente é que haxa toda esa retaíla de cousas en redes sociais e se o dixeran antes seguramente eso non pasaba. Eu, repito, e a comunicación está para máis que facer propaganda, tamén para informar aos veciños. E remato con esta, outra vez, portamos non sei cartas árboles ali encima de Vila. Por favor, non me fagan a excusa maniquea de que aquí tiñan que facer unha actuación. A actuación se pode diseñar pensando nas árbores. Dicía eu antes que ao mellor de criterios técnicos sobre carreteras non, pero de outras cousas ao mellor sí que podo ter polo menos un intercambio de parecer, porque non sei quen lle di vostede que había que arrasar con todo o verde en esa zona para facer ese parque, cando precisamente o que se estudia en todas as aulas de paisaxismo e xardinería é precisamente un paisaxismo regenerativo, que é incorporar os elementos verdes que xa hai ao paisaxe, que é precisamente facer que o que xa é existente, co tempo que leva, sobre todo os árboles que tiñan case 25 anos, que se plantaron no 2003, eses árboles que estaban ali volver, por moitos árboles que planten vostedes despois, volver a que teran o porte que tiñan, vai costar tempo. E eu non sei que criterios técnicos son vostedes, porque secos non estaban. E, dende logo, que lle dixo os criterios técnicos, eu xa lle digo, dende a miña formación discrepo moito con ele, e me gustaría ter un debate. Porque o que se estudia agora mesmo é precisamente eso, paisaxismo regenerativo, intentar adaptar as obras ao entorno natural existente na paisaxe urbana. E se non, pois fagan un cursillo, pero, por favor, cantos árboles, dicían vostedes, levamos plantados máis dos que tal. Home, se contamos das macetas, ao mellor sí. Se contamos das macetas, ao mellor sí. Eu xa lle digo unha cousa, teñen maioría absoluta. Se do meu voto dependese que seguiran vostedes no goberno facer eso como que fixeron, asegurlle que era a mesma cousa que facían. Iban a pensar dúas veces, porque é que, repito, é que isto xa non ten nin pés nin cabeza, e que se excusen en que había que facer un parque, se pode facer sin facer eso. E falando de árboles en macetas, por certo, teñen os da final da Rúa Peonil todas as macetas cos árboles secos. Haberá que rejalos tamén. Entón, pois eso. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, pois, efectivamente, eu tamén traía o rogo do tema da auga. Bueno, é que queríamos rogar que se adoten medidas eficaces para solucionar os problemas de abastecimento de auga que temos non só en Triñás, senón en moitas zonas do noso municipio. Unha das afectadas tamén encima de Vila, e incluso este verán o propio centro de Boiro. Por desgracia son moitas, por eso traía ese rogo que me parece algo urxente. Onte, bueno, xa explicou despois o teniente alcalde que houbera un problema en Padrón, onte non salía gota de agua. Si foi eso, alégrome, supoño que hoxe que haberá entón. Anunciou tamén que se tomarán algunhas medidas, pero esas medidas si se tomaron as tarde xa, porque todos os días das festas de Boiro, incluso antes, moita xente estuvemos sin agua nas nosas casas. Entón, sabendo que é un problema que xa aconteceu o verán pasado, eu creo que este goberno actuou tarde e mal, porque estas medidas xa se tiñan que ter levado a cabo. Confiemos en que sigan con esas medidas e que cando veñan días de calor ou outras épocas onde teñamos máis xente no noso municipio non nos quedemos outra vez sin agua. É o que quería dicir. O segundo rogo é, pois, bueno, precisamente rogo que desbrocen e limpen con máis asiduidade, máis a menudo, os accesos do noso municipio, pois algunhas beiras rúas están intransitables, e quero poñer algún exemplo, como é a que vai da calle Bao na parte de arriba ao Boiro, zona de Rebordelo, zona de Triñáns, as beiras rúas que van ao Cabo de Cruz tamén, bueno, exemplos hai moitos, entón rogo eso, que limpen, que desbrocen con máis asiduidade. O terceiro dos rogos é que, bueno, como parece que este goberno non ten vista nin olfato, xa que é evidente que Boiro cheira está sucio, e non están facendo nada para remedialo, pois o noso rogo é que limpen canto antes e non teñamos que pasar todo o verán convivindo coa sociedade. Teño tamén preguntas, e a primeira é: en próximos eventos vai adoptar o goberno algún tipo de medida para evitar que os menores de idade beban alcohol e fagan botellón en espacios públicos con total impunidade?
porque nos últimos eventos que houbo, mi madriña. A outra pregunta é, canto costou a contratación do, a ver se o dixo ben, PM Raptor, bueno, o torrente este que estivo nas festas de Boiro? E a seguinte pregunta é se consideran que o gasto desa contratación compensou tendo en conta que se deron incidencias graves durante as festas. E xa a última pregunta é, en base a que informes adoptou o Goberno a decisión de ceder imaxes sacadas de dispositivos públicos en favor dunha empresa privada? Nada máis, gracias. Espero que me contesten porque as preguntas que facía últimamente están todas sin resposta. Gracias. Bien. ¿Alguna pregunta? Sí, García. Señor García Díaz, tiene la palabra. Sí, muchas gracias, señor presidente. Yo insisto en la auditoría. Creo que tiene mal mi correo, como le pasa a la consellera. Entonces, si quiere, se lo paso para que me la envíe de la auditoría del agua. Insisto que tampoco me han contestado cuándo van a devolver lo incobrado indebidamente con los recibos de agua. Y en cuanto, aparte de insultarme y demás, pues bueno, no me han contestado ustedes si... No, no usted, por favor, no usted. No se dé por aludido siempre, hombre. Aún no me han contestado si van a privatizar el agua. Y también, esto sí que va por usted, yo sé que es un momento dentro del debate, le puede pasar. Usted se imagina que yo me hubiese dirigido a una persona que no está aquí y decirle, esa mujer que se ponga en contacto, está grabado, como dice usted, ya le digo que es un lapsus lingüe, pues le diría que, bueno, que tuviera la cortesía en su momento de llamarla señora consellera y si conoce su nombre y apellido, pues su nombre y apellidos. Nada más. Muchas gracias. Sí, tenga a palabra, señor Manuel. Un rogo e máis unha pregunta. Non quería ser redundante, pero que ten falar de último ou casi de último. Entonces, o primeiro, pues, o tema da agua, alégrame saber que fixeron tantas e tantas actuacións, que cambiaron esas bombas que eran de época de velo, hai 40 anos ou máis, pero o problema témolo agora, non hai 40, nin 30, nin 20, nin 10 anos, ou polo menos agora estáse agudizando ese problema. Un problema que ven dos últimos anos e que hai que resolver. Todas esas actuacións benvidas sean, pero a vista está que para resolver este problema pois non serviron. Entón, a pregunta que ten todos os veciños e que nos preguntan a diario é que se vai facer para que isto non volva a pasar, simplemente. E o rogo, pois tamén ven un pouquiño a acorde do que estaban falando os compañeiros, cheganos moitos mensaxes, correos, redes sociais, leo algún, por exemplo, a ver cando, bueno, pois o señor alcalde, non o nomea como alcalde, pero prefiero chamalo así, se digna a pasarlle un agua a Avenida da Constitución, máis a Rúa Peonil, que están cheas de merda, mexadas desde as festas. Outro, pois, por favor, insistide na limpeza do centro do pobo, dan noxo, as beiras rúas, contedores, apestan, está todo o boiro cheo de lixo, gracias. Bueno, pois eso, simplemente que se reforce, como ben están dicindo os compañeros, a limpeza, porque é verdad que no verán estas cousas agudízanse polo clima, polo tempo, por a máis afluencia, polas festas, por todo isto que temos, pois o rogo é que se mellore un pouquiño en ese aspecto tamén. Nada máis, gracias. Gracias. Sí. Tenga a palabra. Gracias, señor alcalde. Dúas cuestións, nada máis. Non, máis de dúas. máis de dúas. Sí, chameina pola súa condición sexual, pido disculpas se se ofendeu por chamarlle muller, bueno, é o que entendo que é, pero bueno, pido disculpas públicamente se é que se ofende por eso. Felicito a oposición pola coordinación en canto aos temas relevantes a poñer aquí no pleno, en canto ao abastecemento de agua e a limpeza das rúas. Están vostedes perfectamente coordinados en canto ao abastecemento de auga Por favor, como xa dixen na miña intervención, seguimos a traballar para intentar melloralo. Eu, de onde son, eu tuve en cortes de agua toda a vida. Eu tuve sempre problemas de auga en Boiro. De feito, na intervención do Partido Popular se falou de que a Cabo de Cruz se houve que renovar a tubería. Bueno, os problemas son constantes. Nós seguimos a traballar para que sexan os menos posibles. E non quero sacar as campanas a bo, ni moito menos, nin poñerme medallas, porque o verán é moi largo e queda todo por diante e queda o peor. Porque agosto e setembro, depende como veñan, é o peor, e sempre foi así neste Concello, sempre. Por iso que traballaremos para intentar que os problemas sean os mesmos. En canto á limpeza, efectivamente non é todo
o boa que debía de ser incluso excelente, e coincido con vostedes en eso. Ahora ben, un camión baldeador, unha barredora, un reforzo nas festas, tendo en conta como queda aquí a Plaza do Concello a primeira da mañán e como está a 12 do mediodía, bueno, todo eso que non había en Boiro está ahora en Boiro. Está ahora en Boiro. Que temos que seguir traballando? Evidentemente que temos que seguir traballando, e ojalá estas demandas non sean demandas en próximos plenos. Ojalá, porque significará que estamos facendo mellor todavía. Nada, respecto ao tema da agua, é un problema que tuvemos en Boiro toda a puñetera vida, eso non é excusa que haba que poñer medios para cortar eso. O tema da limpeza, sempre este goberno reforzou o tema da limpeza. Levamos desde as festas, bueno, non só nas festas, desde as festas baldeando, naturalmente non dá para en 2 días ter todo limpo. Está baldeando, como dicía, un vehículo, está baldeando Protección Civil polas noites. Respecto os recibos de agua mal cobrados, insistillo, señor García, non foron mal cobrados. O de privatizar a agua, volverlle a contestar que non vamos a privatizar a agua, el seguirá insistindo pleno a pleno, o que quere ele é privatizala. Naturalmente, como dicía o concelleiro, está facendo xa o argumentario se algún día goberna. E nada máis. E damos finalizado o pleno. Moitas gracias.